A alcaldesa María Xosé Alfonso confía en que as obras de saneamento que actualmente se están a executar no lugar da Rocha estean rematadas nos próximos meses, xa que os traballos marchan a bo ritmo. Segundo ela, trátase dunha actuación que posibilitará dar servizo a un gran número de veciños que na actualidade carecen deste servizo, ademais de mellorar a calidade da auga na praia de Anido e en todo o entorno do banco marisqueiro da praia da Virxe. Con esta obra se vai a dar resposta primeiro, a demanda de todo o vecindario de alí, que levaba moitos anos pedindo esta obra. Segundo, se vai a mellorar considerablemente a calidade das augas e do entorno daquela zona, o cual afecta directamente no banco marisqueiro da praia da Virxe do Camiño, porque está xusto ali ao lado. E por último tamén se vai a eliminar este punto de vertido, que tamén é importante porque, bueno, no Concello están chegando frecuentemente requerimentos por puntos de vertido e entón, como se ve, estáse facendo posible por ilos eliminando. A actuación presupostada en preto dos 194.000 euros vai con cargo ao Postplus da Deputación da Coruña do ano 2016 e virá a dar continuidade a outra obra similar levada a cabo na zona de Baño. Esta obra é con cargo ao Postplus do ano 2016, porque foi unha obra que tuvo problemas na contratación. De feito, fixose unha primeira licitación, se asinou o contrato e unha vez asinado o contrato, a empresa que resultara adxudicataria renunciou ao contrato, o cual obligou a facer completamente un novo proceso de licitación, de aí que se retrasara tanto a execución desta obra. Entón, é unha obra que nos quedara do Plan Postplus 2016 e adxudicouse finalmente por un importe de 193.400 euros. É unha obra grande porque conleva facer un pozo de bombeo e logo a canalización toda para a recollida do saneamento daquela zona. E vai separativa fecais e pluviais, por suposto.